Moi bons días, moitas grazas por estar aí. Imos a dar comenzo a rolda de prensa habitual de todos os luns para dar conta dos acordos da Xunta de Goberno Municipal. Ben, entre os acordos que salientaría con relación á crise do COVID-19, por un lado a convalidación do contrato adxudicado pola Alcaldía á empresa Ferrovial Servicios por un importe de 31.483 euros para a limpieza e desinfección dos parques infantiles. Isto fai que esta empresa se ocupe desa función hasta finales do mes de setembro. E, en segundo lugar, se aproba a proposta do Concelleiro Delegado de Tráfico e Transportes para a recuperación da normalidade no transporte público urbano a partir do 1 de xullo do ano 2020, tal e como se anunciara. Se recupera a normalidade co horario de verán, que era o que corresponde adoptar a partir desa data. Tamén a proposta da Concelleira de Urbanismo se conceden diferentes licencias, entre as que salientaría a construción dun edificio para a sede do Consello Regulador de Carnes de Vacún, que se construirá no barrio de San Lázaro. Tamén para a rehabilitación de un edificio na avenida de Castelao, justamente para facilitar a accesibilidade. A proposta do Concelleiro de Medio Rural, a mellora de condicionamento do Centro Sociocultural da Peregrina por un importe aproximado de 116.000 euros, IBE incluído. E tamén o POS adicional 2020, dúas actuacións, unha relativa a unha mellora en Barciela ata Casas de Arriba en César da pista e outra ampliación da rede de abastecemento de augas na parroquia de Enfesta, en concreto os lugares de Piñeiro, Frades e Gunín. Tamén se amplía o plazo de execución das obras de rehabilitación da Casa das Máquinas, que sufriron un certo parón e demora como consecuencia, primeiro, da paralización con motivo do COVID-19 e, segundo, das dificultades para o suministro de material derivadas do COVID-19 ata o día 1 de agosto. Se ampliou o plazo ata o día 1 de agosto. Tamén se convalidan o estudio xeotécnico na rúa Costiña do Monte. Se aproba a proposta da Concelleira Delegada de Educación, Mocidade e Políticas de Igualdade da adxudicación do Servicio de Xestión e Programación de Actividades do Centro Xove de Creación Cultural con un importe total de 229.000 euros, IVA incluído, que cubre dúas anualidades, é dicir, dende este brao ata o brao do ano 2022. A proposta da Alcaldía se aproba unha subvención concedida pola Xunta de Galicia para contratar a personal e para levar adiante programas de formación laboral e de inserción laboral de persoas que están percibindo a renta do Risga. Se aproba tamén unha modificación de crédito e un suplemento de crédito no ámbito deportivo. Isto terá que ir a pleno por urxencia o próximo xoves para con remanentes de algunhas das partidas do ámbito de deportes. Isto nos vai permitir acometer outras actuacións novas, pois nun caso de acceso ao campo de fútbol de Santa Isabel, en outro caso de sustitución da fontanería en San Lázaro, no parque do pabillón de Fontiñas, unha mellora da iluminación dos campos de fútbol de Villestro e Belvís ou suministro de desfibriladores para diferentes instalacións deportivas. En total son 182.000 euros para estas actuacións. Tamén salientaría que se aprobaron diferentes facturas derivadas do acordo co seminario menor para a acollida das persoas que estaban na rúa.
Tamén se aprobou a convocatoria das axudas para comedor escolar, para actividades extraescolares, para axudas á compra de material escolar por un importe de 620.000 euros. Isto permitirá que salgan xa inmediatamente e, polo tanto, intentaremos deixar resolta esta convocatoria a finales de xullo ou, en todo caso, antes do inicio do curso escolar en setembro. Serán bolsas comedor, que serían 90 euros mensuales, axudas para actividades extraescolares, 30 euros mensuales. O tope son 620.000 euros de entrada, que podería ser ampliado no caso de que non se poideran atender todas as necesidades. Tamén un convenio coa Axencia de Turismo de Galicia para a instalación de iluminación, o reforzo de iluminación na Rúa das Estrelas, que é a que baixa do Monte do Gozo, por importe de 68.000 euros, os cales a Axencia Galega de Turismo pondría 48.000 e o Concello 20.000. Bueno, isto foi en esencia o que dou de sí a Xunta de Goberno desta mañá. Polo demais, salientar dúas cousas. Por un lado, que teremos pleno este xoves, como é sabido, toca o pleno ordinario, será telemático, non sabemos se será o último telemático ou non, depende da evolución das circunstancias. Este, de momento, será telemático, aínda que con presencia de representantes de todos e cada un dos grupos municipales. E, por último, salientar que estamos no escenario de nova normalidade, polo tanto, no que están abertas a conexión entre as diferentes comunidades autónomas, anteriormente xa estaban abertas entre as provincias, tamén en parte se abre a conexión co resto dos países do Tratado Schengen, máis o Reino Unido, a excepción de Portugal, que se abrirá o 1 de xullo. Simplemente reiterar que todos estamos satisfeitos de que se produza esta situación, pero que todo isto que nos obliga é a ser máis responsables e a medir máis o cumprimento da triple medida recomendada: mascarilla, distancias entre as persoas, etc. Temos que cumplir con ese tipo de mecanismos. E en caso de calquera alarma que salte, poñernos en contacto inmediatamente co médico de cabeceira. Non sei se hai algunha pregunta. Sí. Patri da COPE. Recibimos queixas de veciños da zona do Hospitaliño por ruido de madrugada esta fin de semana de aglomeración de xente en terrazas e sen distancia de seguridade nin máscara. Que marxe de maniobra ten a Policía Local para actuar nestes casos? Bueno, a recuperación da normalidade trae tamén a recuperación da normalidade en este tipo de problemas. O marxe de maniobra que ten a Policía Local é todo, a súa capacidade depende da limitación de medios humanos e materiales que ten. En todo caso, as forzas de seguridade, non só a Policía Local, tamén a Policía Autonómica e a Policía Nacional, é importante que estén atentos e que no caso de que se incumplan as distancias de seguridade, pois sobre todo que velen para advertir á población que debe cumplirlas. Ainda que é verdad que se falan de horario, probablemente a partir de determinadas horas o razonamento disminuye. Ramón Onda Cero, ante os rebrotes en Ribeira e a Pobra, vaise tomar algunha decisión nova de cara ao verán en Santiago? Non, eso vai a pasar, que ninguén se leva engaño, o virus sigue aí. E unha vez que se abren as fronteiras, mire, este caso que conocemos ven de Brasil. É o caso que anteriormente conocía nesta área, é curioso, pero viña de Nigeria. É dicir que e é verdad que as medidas de control que hai en portos e aeroportos miden a situación en un momento determinado, pero pode ser que o brote se detecte con posterioridade. O mellor unha persona está viaxando, está incubando en ese momento, non nota nada, pero uns días despois sí,
e para aquela, pois, o mellor, xa temos a varias persoas infectadas. Con isto imos a vivir os próximos meses. Por tanto, o que é importante é mascarilla, distancia de seguridade, respetar as indicacións e, en caso de alarma, acudir inmediatamente ao médico de cabeceira. Carlos de Año, que temas está previsto tratar no Consello Económico e Social? Bueno, o Consello Económico e Social, que é un órgano previsto polo Estatuto das Ciudades, que se rixen polo Estatuto de Grandes Ciudades, que é o título 10º da Lei de Bases de Réxime Local, é obligatorio. No caso de Santiago funcionou así entre o ano 1999 e 2010, casualmente non se volveu a reunir nunca máis, desde o ano 2010, ora o reconstituímos. Cal vai ser a prioridade? Pois afrontar o escenario económico que se deriva e social que se deriva da crisis do COVID-19. Non vou anticipar demasiado, ali se crearán grupos de traballo específicos para afrontar os diferentes ámbitos e repercusións no que nos afecta a crisis derivada do COVID-19. Por tanto, non quero anticipar os acordos que vai adoptar, porque poideran cambiar no curso da propia reunión. Lóxicamente, conozo as propostas que se van a levar. O que sí espero é que este órgano funcione de forma estable, tal como está previsto tanto no Regulamento de Participación Ciudadana do Concello de Santiago como no título 10º da Lei de Bases de Réxime Local. Rosa Voz, como está indo o uso dos parques en canto a aforos e medidas de seguridade sanitaria? Non teño ningunha denuncia, entendo que está funcionando ben. Eu estuve paseando na tarde do domingo, comprobando algúns parques, e o que me pareceu que funcionaba todo con absoluta nova normalidade. É dicir, nos que vin non percibín exceso de aforo en ningún deles. Bueno, é importante lavar as mans, utilizar os geles, poñer a mascarilla e manter a distancia de seguridade, que, bueno, entre nenos non é, en fin, é unha dificultade importante. Entre maiores tamén, entre nenos, probablemente ainda sea maior. Nada máis. Bueno, pois moitísimas gracias a todas e a todos. Nos seguiremos vendo. O xoves teremos Xunta de Goberno extraordinaria para tratar algúns temas e teremos pleno ordinario que, bueno, que en principio está previsto que dure desde as 5 da tarde ás 11 ou 11:30 da noite. Moitas gracias, máis nada. Moi bon día a todos. E se non nos vemos antes, feliz día de San Xoán. Pois nada máis.